Xa está en funcionamento o novo Parque Canino da Pobra. A instalación emprazase no Paseo do Xobre, nas inmediacións da Praia Canina do municipio, e consta de 6 xogos enmarcados nun circuito de axilidade. Preto da Praia Canina, onde temos a praia autorizada para o uso das mascotas caninas, e, por tanto, esta é a situación que consideramos idóneo nun lugar tamén privilexiado, non, polas súas vistas e no contorno da Praia dos Areos. A actuación supuxo un investimento de 12.000 euros con cargo ao remanente de tesourería de 2021. Este parque foi construído grazas ao remanente de tesourería de 2021. Aí aprobamos a partida necesaria, que foi de 12.000 euros para comprar os xogos e instalalos, e este ano pois pudemos facelo peche pois con fondos propios e cos propios operarios da Brigada Municipal. A posta en marcha deste parque ven satisfacer unha bella demanda dos veciños que levaban tempo solicitando un espazo para exercitar as súas mascotas.